Vamos a empezar entón, porque di que ten moito que falar. Así que vamos a empezar presentando a Xosé... Sí, eu sigo presentando. A Xosé Rodríguez Cruz, que é da Gudiña, aí veciño noso de Monterrey, e que centra os seus traballos de investigación etnográfica e histórica en áreas do sueste da provincia de Ourense, a ambos lados da raia galego-portuguesa. Bueno, ten moitísimas publicacións, el pateou moitísimo a raia dos dous lados, pero moito que non é tan coñecida a zona de Viñais e Bragança, que tú pateaches moito, pero, bueno, toda a raia seca en xeral, non? Da súa autoría, bueno, ten publicacións como, porque traballa moitos entroidos tamén, As máscaras de entroido no surleste ourensán, Así falan na Gudiña, o sea, da fala da Gudiña, A terra das frieiras, en compañía de Elixio Rivas Quintas, que nos acaba de deixar fai pouco tempo. Sí. Despois, Mitos, crenzas e costumes da raia seca e a máxica fronteira galego-portuguesa en colaboración co padre Lourenzo Fontes, que estará con nos máis tarde, non? Trazos sobre a vestimenta tradicional do surleste de Ourense, Marín, Terra Mar, os mareantes e a confraría de San Miguel, con Elixio Rivas Quintas tamén, Cultura e fala popular de San Ciprián de Ermisende, unha achega etnográfica e léxica para o estudio do idioma galego en áreas periféricas da nosa comunidade, a Festa dos Mallos en Marín, con Clodio González Pérez, co etnógrafo Clodio, Contos e lendas arraianos, o couto mixto, aspectos folclóricos. Ademais de participar en outras obras de carácter colectivo, como Un futuro para a lingua, Palabra por palabra, contos da policía, En galego con toda a seguridade, Limia Xinacións, As caras do entroido ourensán, etc. Tamén adoita colaborar con artigos relacionados co espazo fronteirizo entre Galicia e Portugal en diversos xornais e revistas culturais. O seu labor de investigación sobre a vestimenta tradicional galega ten sido recoñecida co primeiro premio Antonio Fraguas nos anos 98, 2002, 2003, 2005, 2010 e 2014. Confrade de honra da Confraría de Mareantes San Miguel de Marín, co segundo premio de investigación Raigame en 2007, e xuízo honorario do couto mixto en 2009, e o premio Lois Peñanovo en 2011. O de xuízo honorario non sabía que puxeras aquí, iba a decir eu, porque hoxe temos precisamente pola tarde dous xuíces honorarios do couto mixto, que son Xosé Rodríguez Cruz e o padre Lourenzo... E aquí temos outro tamén. Diana González. Diana González, vale, que non a coñecíamos. O tamén é xuíza, pois nada. Sí, este ano, sí. Bueno, pois... di que ten unha comunicación longa e tal, pero bueno... Vou comentar isto un pouco... Sí, el titulou a súa comunicación Fuxidos na raia seca a cubillos solidarios. Entón, deixo esta palabra que se fai. Boas tardes a todos, a todas e a todos. Agradecido polo convite a esta xornada, non? Ao Consello da Cultura Galega, aos organizadores, a Nieves, que foi a persona que contactou comigo xa fai tempo, non? E nada, eu traigo aquí uns exemplos desas relacións de fronteira, das axudas que se produciron, os apoios durante un tempo, do tempo da sublevación militar, non? Dese tempo é un pouco posterior, non? Deronse en toda a raya, non? Pero estes son uns pequenos exemplos solo, claro, porque historias persoais hai moitas. Hai que empezar a decir que na raya hai un sentimento de irmandade entre a xente galega e a xente portuguesa. O trato é como se foran irmáns, non? A raya é unha raya, digamos, administrativa, pero para eles é como se non existira, non? Eles van cásanse entre galegos e portugueses, enténdense mellor na fala un rayano que un lisboeta, non? Entón, quero dicir que é un mundo moi particular. Antes deso, para que teñan unha idea do que é o espacio este, non? Este é un espacio, tamén hai vales, pero é moi montañoso, con poboacións así moi compactas, con os núcleos moi compactos. Vemos aquí un resto de Colmo, na zona de Mourille, Montalegre,
Despois, xa durante este mesmo na raya, cada pedra, cada fito ten o seu nome. A Farga da Valar, o Penedo de Pedemeda, a Fraga que toca, cada un ten. Vemos aquí as colmeas tradicionais do Xurés, que parecen como un castro, como un pequeno castro, non? Colmo tamén en Mourille, isto é na Boullosa, Lubián, é todo no que é o ámbito da fronteira. A Ponteira, no Barroso, o Xurés, o Planalto da Mourela, onde pastan vacas e cabalos ceibos. E a vestimenta, eles manteñen ainda a tradición de moitos eventos, pero tamén na vestimenta siguen utilizar prendas antigas, non? Son as capas de burel, capote de pardo leva o home, non? Estes son veciños de Tosende, un veciño de Mourillo, porque estas capas poden as vestir igual homes ou mulleres, non? Indistintamente, non? Aquí vemos máis pastores, a vaca cachena, que son esa vaca que ten eses cornos tan grandes, non? E estes son tamén na Xironda, iso dase a ambos lados da fronteira. Isto é unha muller da Xironda, de Vilar de Perdices, que utiliza o avental, non? Mourillo, outra muller, e unha capa de burel, non? Bueno, isto era para pôr en contexto a zona, non? A fuxida da terra desta xente, pois, claro, un puño aquí non lle quedaba outra, ou ao monte, a cárcere, ou a morte, non? Porque cando foi a sublevación militar, pois houve moita represión, non? Uns fuxían polas ideas políticas, por non querer ser mobilizados á fronte da Guerra Civil, tentar pasar a zona da fronte republicana, abandonar o país cara a América, pero basicamente era por salvar a vida, non? Salvar o pelexo, non? Esta xente entregouse dunha maneira doada, non? Algúns seguiron traballando nos seus oficios de xastres, de carpinteiros, etc., non? Tuveron moi boa acollida. Eu vou un pouco lixeiro porque teño aquí moito... Este paso de fronteira é obrigado, non era porque les querían, claro, por dicir, ese era o alzamento militar, e entonces empezou a represión e tuveron que marcharse, non? Houve, claro, xente paseada, detida, etc. Miren, esta xente ten varios nombres, os do monte, os fuxidos, maquis, escapados, vermellos, guerrilleiros, etc. Habría que distinguir entre fuxidos, escapados, os do monte, con maquis, guerrilleiros e bandoleiros. Os fuxidos escapaban por esos motivos que dixen eu antes, pero os maquis e os guerrilleiros xa facían fronte ao que era o alzamento, non? Con a loita armada, non? Tamén chamaban bandoleiros. Despois tamén había outros que eran os toupos, que vivían en casas, en buratos ou lugares secretos, non? Para tras das paredes ou buracos baixo chan, etc. Desplazábanse pola noite, basicamente. Entón, habitaban palleiras, adegas, muiños, chozos, buratos de minas, trobos de castiñeiros, centenarios, que hai moitos pola raya, non? Adegas terreiras, etc. Vemos aquí un exemplo, este é en Vilar de Perdices, que é a Casa do Segredo, e tamén tiña aquí unha especie de habitáculos onde se metían tamén fuxidos. Os donos desta casa tamén axudaban a xitanos e a xente necesitada. Tamén no monte temos as palas, que son buratos no monte. Entón, moitos estuveron habitados desde a antigüedade, pero tamén foron ocupados polos fuxidos. Vemos exemplos destos, hai moitos na fronteira. Esta é unha placa que puxeron en Santo André, en Montalegre, onde había xente antifascista. Polo sur de Ourense, pois, pasa a raya, o sur-suroeste, desde Ponte Barxas, en Padrenda, hasta onde confluen os ríos Miño e Barxas, hasta o Penedo do Fraga dos Tres Reinos, que queda no concello da Mezquita. Aí está o fito 349, que é esa foto que vemos aí da Fraga dos Tres Reinos. Vamos ver algún exemplo da Gudiña, de Viñais, etc. A Gudiña naceu como unha venda, nesta ruta que entra polas portelas do Padronedo da Canda,
Hoxe en día Medrou é a capital do concello, non? Pero vemos que aínda hai exemplos nesa antigua rota como a Venta dos Piños, a Venta da Teresa, a Venta da Capela, etc. E pola parte sur, o concello linda co concello de Viñais, con lugares como o Seixo, o Pentes, o Tameirón, a Cisterna, Vilariño da Lomba, o Piñeiro Novo, Sernande, etc. Como comentaba antes, na Gudiña deuse a última resistencia ao alzamento, non? Había moitos obreiros traballando no ferrocarril, había moita xente afiliada a sindicatos apoiados polo alcalde, que era da Frente Popular, pois fixeronlle nese momento resistencia bueno, lograron retardar un pouco, porque despois xa pegou o exército e cambiou a cousa, non? Esta é a Casa da Viuda, vimos verei é unha casa moi antigua, non? Foi estanco, funeraria, teleclub, farmacia, tuvo moitos usos, non? Era a propiedade de Florinda Ortega Pérez e de David Pérez, que eran os pais do alcalde este que comento, o alcalde republicano. Este é ela, a mãe, era natural de Lubián, era nai de Felicísimo, era filla dun carabinero, non? E David, que era o home, era de Vilaseco, de Viana do Bolo, non? Estuveron en Vilanova, bueno, tuveron 10 fillos, deses 10 fillos viviron 6, 4 morreron, non? Florinda foi desterrada a bande, foi detida, foi desterrada a bande e os seus bens foron incautados, non? Foi imposta unha multa de 10.000 pesetas e despois xa exiliouse en Chile, pasados os anos. Este é o marido, o alcalde Felicísimo Pérez Ortega, non? Foi elixido por Izquierda Republicana, pero, claro, estuvo sobre 3 meses, máis ou menos, de alcalde, non? Entón, estuvo que botarse ao monte, pasou á zona dos Piñeiros, e estuvo durante un tempo apoiado pola veciñanza, e despois xa pasou ao bando republicano, non? Co tempo, pois xa exiliouse en Chile e despois na Argentina. No Piñeiro Novo foi detido. El vivía nun muiño ali ao pé do río. Entón, unha contrabandista delatouno a cambio de que non lle quitaran os guardiñas o contrabando, non? Entón, foi detido, pero de camiño a Viñais, a pesar de que levaba os pantalóns sin o cinto, non? Pois logrou escapar e apareceu no Piñeiro Novo, pois medio desnudo, non? Pero, bueno, el sempre recibiu o apoio, como digo, da veciñanza. Sernande é unha aldea tamén próxima ao Piñeiro Novo. Aquí tamén acollou moitos xente fuxida, non? Que eran da zona próxima do Concello da Mezquita, da Gudiña, bueno, tamén de outros sitios, porque tamén houve guerrilleiros da parte do Bierzo, entre eses anos, entre o 37 e o 47, non? Os motivos eran os como comentamos antes, non querían ir a guerra, e eso, os motivos eran os mesmos, non? Isto é a zona de Sernande. Aí vemos onde confluín o río Continllo ao Rabasal e houve uns 30 e tantos fuxidos. Eran da parte moi conocidos, o Girón, o Chapa, moi conocidos. Tentaban pasar para ir ao Porto e marcharse de España, non? Pero aí foron localizados, como veremos. E aí tamén hai un trobo de Castiñeiro, neste fragón vixiaban. Cada espacio da aldea ten un... Ai, perdón. Pero desde aquí xa veis. Gracias. Este é un relato dun fuxido que é Cándido Losada. Dice que en Portugal vivíase clandestinamente. No monte viviuse moito tempo onde comento, nos callostros, non? Unha especie de campamento. Chegou a haber ao menos 30. Había algún máis porque tamén había máis na aldea, non?
Os que estaban ali eran Manuel Girón, Gafas, Parra, son moi conocidos. Otto Meirón, Abelardo Macías, Sebastián e Roxelio Rodríguez. Depois tamén andaban no pueblo o Luís Gómez Pambarato, Alfredo Yáñez e outros. Os veciños sempre dicen o mesmo, que pagaban as comidas, os alaxamentos, o pan, con diñeiro ou con obxectos. Que non ficaba naide a deber nada. Naide se metía con eles convivían ali pacíficamente. Tamén non cometían ningún feito por ali, hai feitos que se produciron deste lado, pero eles ali onde estaban non é eso. Pero claro, chegou aí a fecha esa que poño aí do 17 do 10 do 47, entonces entrou a Guardia Civil aí na fronteira e a GNR, non? Entonces tuveron aí para deteñer os que estaban no agocho ese dos Callostros escaparon, pero no pueblo quedou o Aguirre, que escondeuse ali nunha especie nun forno, na borralla dun forno, entón foi abatido ali, non? Entón, isto viña porque indo un pai e un fillo que estaban en Vilariño da Lomba, foron a cisterna por fariña, entón, ao regresar, pois, enfrentáronse a unha parexa de guardiñas, entón, houve un tiroteo e morreu un guardiña e outro quedou ferido. Hai unha copla que relata o feito, non? Vemos que nesta capela onde está enterrado, porque enterraron os veciños, non o enterraron o Estado non o enterraron os veciños. Nesa foto que vemos aí, na borralla onde se escondía o Aguirre, que disparaba, que ainda se ven os disparos aí na porta da entrada da casa. Os de abaixo son informantes, que viviron esos feitos. Aí, este é o padre Firmino, que era un crego, pero foi presidente da Cámara de Viñais durante 12 anos. Era natural de Vilariño da Lomba, e falleceu en Toiselo. O padre Firmino tamén axudou a moita xente. Eles recalcan tamén aquí Cándido Losada, que coñecía, porque Cándido Losada tiña parentes en Cuadra. Estuvo, como digo, 12 anos de presidente da Cámara. Ele era antirrepublicano, tuvo que marcharse ao Brasil e estar ali un tempo hasta que regresou, en 1916. É importante porque recolleu aí en dos volúmenes o folclore do Concello de Viñais. Ten cantares, refráns, todo ese tipo de... E este Cándido Losada é un guerrilleiro que estuvo 16 anos na guerrilla. Viviu 97 anos, era natural de Castromil de Castela e casou na Vilabella. Ele tuvo moitos oficios durante a súa vida, non? Eu tiño moitas grabacións, non? Traballara con a súa mãe en Chaos, estuvo traballando de carpinteiro, de mineiro, incluso en Córdoba, etc. No 36 botouse ao monte, porque onde estuvo, como digo, 16 anos. El botouse ali xa, según se estallou o movimento, a rebelión militar, non? Pois pasou el e a outra xente, ali por riba da Serra de Vilanova. Ali estuveron un mes e pico, hasta que encontraron a un portugués que viña co periódico Comercio e explicou, viron o que había, non? Que entón xa colleron e pasaron a raya, porque senón aquí non lle soscollían, pois xa sabían o que lle quedaba, claro. Vemos aí que outra foto del, non? El era un fumador empedernido, non? Como digo, estuvo 16 anos facendo vida no monte, non? Ele actuaba de enlace de guerrilleiros para pasar a fronteira, pero tamén reparaba armamento, non? Hai un arma que xa veremos despois, que foi no Cambedo, que foi ela que lle vendeu ao García, porque supostamente se suicidou, non? Pero fora por el ao Miño. Vou un pouco rápido, porque
Isto é unha imaxe do complexo minero de Arbedosa, que está no sur do concello de Viñais. É unha mina xa abandonada, non? Aquí extraíase arsénico e estaño. E nunhas minas próximas, wolframio. Cerca desta mina está a Torca ou Pala dos Vermellos. É tamén un abrigo natural. E aquí tamén estuveron un grupo importante de fuxidos, guiados case seguro por Cándido Losaga. Vivían ali nese agocho gracias á axuda prestada que os veciños. Bueno, que hai un detalle, que dicen os naturais que no interior da pala é tan amplio que pode acoller, xa temos falado Nieves, tranquilamente un rebaño de ovellas, pero é un espacio moi amplio que supónse que estuvo habitado tamén antigamente. Pero no verán do 40 o exército portugués, a consecuencia deses feitos que se tiñan producido na raya, pois tenta darlle captura aos vermellos. Entón, fixo unha requisa dunha avioneta que era do patrón das minas, de Carlos Lindey. Entón, intentaron ver a ver onde estaban eles agochados. O aparato tentou despegar, pero foi bater contra unhas oliveiras e faleceron Carlos Lindey, o patrón das minas, e un tenente da XNR. Está a sepultura está ali cerca da mina. Esa é a capela de Santa Bárbara. Vemos aquí o aparato, o patrón das minas, e o aparato que está tal como quedou. Son imaxes do arquivo de persoal de Carlos Lindey. Hai un libro que fixo Celina Busto Fernández que recolle todos estes feitos, já que se dedicaba a mina. Aquí tamén pasou este xeneral, que era un xeneral republicano, o García Caminero. Viña da parte de León de visitar as tropas, pero colleu digamos, o levantamento militar. Entón, intentou volver a Madrid, pero non puido. Xa non lle foi posible. Entón, tentou pasar a raya pola zona de Calabor, de Ciarrodrigo, pero tamén un pouco máis para cá foi detido por obreiros do ferrocarril. Eles levaron á zona de Requeixo e Lubián, entón aí o tuveron, porque eles nun primeiro momento desconfiaban que podía ser, claro, dos que estaban ao golpe. Ali foi axudado polo médico Manuel Fábrica Coello, que tuvo unha destacada labor social, axudou a moitos necesitados. Pero este médico, por culpa deso, foi despois detido e foi fusilado en Zamora, nas tapias do cementerio. Estes son modelos do coche onde se desplazaba o xeneral, son modelos desa época. E lo a pasar, hai que hai xente que relata ainda como o seu paso. Ele pasou despois xa a Moimenta, axudado por xente sindicalista, e despois xa foi a Braganza, de Braganza ao Porto, de Porto a Lisboa, de Lisboa a Badajoz, e aí colleu un tren e foi a maneira de que el chegara a Madrid. Ali na Moimenta tamén foi axudado por veciños. Despois hai unha lenda, unha especie de lenda, porque antes de pasar a fronteira din que deixou agochado, os veciños chamanlle un tesouro, documentación da capitanía e armamento e iso, na Fraga Cabaleira. As fragas cabaleiras son as que teñen sempre unha pedra en equilibrio na parte de arriba. E tamén no Castelo de Rechouso. Veu unha filla que creía que iba a recuperar eso, pero non foi capaz. Hai un libro de Xavier López que relata o paso deste xeneral. É unha especie, un libro novelado. E despois tamén concedeu unha entrevista na ABC, o 2 de agosto do 36, tamén explicando o ABC, explicando, digamos, o que lle había pasado na fronteira. Titulou o xornal La gran odisea del heroico general García Caminero, porque foi unha odisea. Tourén é
pertenece a Montalegre, non? Está por frente de Randín, non? Aí tamén foi un pueblo que unha aldea que foi acubillo de moitos republicanos durante a Guerra Civil. Hai que destacar a Luís Soto, ao médico Antonio Fernández Carnicero, Alfonso Pazos Cid, que é diputado, a Florencio Delgado de Corriarán, que foi homenaxeado nas letras galegas. Creo que hai algún máis, que tamén así conocidos que pasan. Luís Soto estaba en Mondariz, pero veu hasta Vilanova vestido de frade, porque lle proporcionaron un amigo do convento franciscano de Canedo, en Ponteareas. Despois xa pasa a fronteira hacia Tourén, coa axuda dunha veciña de Mugueimes. El xa conocía a contorno porque estuvera de mestre na aldea de Buscal, que é un pueblo que ahora está asolagado polo encoro, como Aceredo e eso. Ali conviviu con moitos fuxidos. Ali recibiu a axuda do profesor Manuel Barros, morreu no ano 57. Este home facía de enlace para proporcionar documentación e saída marítima a través do porto, a todos estes fuxidos, non? Pero el chegou a estar detido na cadea do porto en 1940 por esta causa. Dice Luís Soto nas súas memorias de Castelao, a UPG e outras historias que naquel tempo Tourén tiña 40 veciños. Había sobre 80 republicanos, acollidos por veciños en casas e palleiras e outras dependencias, proporcionándolle comida e un teito onde se acoller. Algúns estuveron metidos tamén nun agocho que moi ben designado que tiña a casa dos Braganza, que está no medio do pobo. Ainda hoxe se pode ver ese acobillo, non? Isto non ten que ver con eso, co que estaban falando, pero aí tamén estuvo o bispo Pequevedo polo 1812, que estuvo aí desterrado. Non estuvo 2 anos, porque era partidario do rei, non? Entonces foi desterrado ali hasta que en agosto do 1814 Fernando VII por fin puxo fin ao seu desterro e máis tarde foi ascendido a cardeal, non? Estaba aí porque Tourén era da diócesis de Ourense. Estaba fora do territorio nacional, pero é unha curiosidade, non é? Mais hacia o oeste pasou o mismo, porque isto pasou en toda a fronteira, non? Hai un libro aí de Román Alonso que relata os feitos da guerrilla republicana, non? Un caso é o de Eudoxia Lorenzo Diz, nada en Fradalbite, non? Pois esta era unha xove mestra, non? Pero entón, ainda os veciños se acordan do feito, eso non. Tuvo que pasar a fugir a Portugal porque a cosa da represión que se produciu nesa zona. Primeiro estuvo en Castro Laboreiro e despois xa pasou a Francia, volvendo a Fradalbite xa de maior. No 36 vivían en Sabariz, Lobeira, e daba clase na escola de Xanxés de Lobeira. O caso era que seríanlle ao pai era capador e cando volvió para casa seríanlle para pediranlle, para atracalo. El defendeuse cunha pistola, pero volveu para casa, pero despois de noite meterenlle unha carta reclamando 50.000 pesetas. El negouse a pagalas, entonces, claro, eles xa amenazaban que matalo el ou a familia, non? E el negouse a facer eso, entón colleu a súa familia e pasouse marcharon para Castro Laboreira, non? Ali foron moi apoiados pola veciñanza, non? Hai un manuscrito dela que deixou feito que comenta todos estes detalles, non? O Cambedo é unha aldea tamén aí moi próxima ás Chás, a Raval, esa zona de fronteira, non? Vilarillo da Raya, creo que tamén está moi cerca, non? Aquí produciuse iso no ano 46 un bombardeo da aldea porque querían, habíanse producido unhos feitos, un atraco a un coche de línea e outros casos, non? Entón, entrou o exército portugués apoiados polas forzas de orde españolas, entonces puxo un bombardeo para mataron
Mataranse a 2 fuxidos, un quedou vivo. Un deles está enterrado aí no cemiterio do eso. Aí neste pobo, como dicimos naquele tempo, había moitos, os veciños ainda o recordan, había moitos refuxiados, outros estaban de paso, pero afirman que estuveron moitos galegos. Despois deses acontecementos, moitos foron presos, casi todos, non? Dice un veciño que ficaran aí 1 ou 2, pero o resto foran todos detidos pola PIDE, que era a policía portuguesa. Aquí vemos o filón do Bubre nesta foto, que onde tamén se escondían fuxidos, non? O caso é o mesmo, que isto que estamos vendo aquí, que era o Juan da Casa dos Montes, o Demetrio e o Bernardino García. O Bernardino García foi o último que quedou ali, pero na casa que foi bombardeada, pero ao final ao verse así rodeado, suicidoso con esa arma que no seu día lle proporcionara Cándido Losada, o guerrillero que vimos antes, que fora por ela a zona do Miño, e despois xa vendeu este. Con esa arma foi que se suicidou este Bernardino García. Eu fui moi rápido, non sei de apretar xa acabando. Xa está acabado. Fui un pouco rápido porque son as 5:30 pasadas. E nada máis, este mundo deuse nesa época, esperemos que non se volva a producir, porque eso. Pero, de todas formas, eles salvaron a vida a causa da axuda dos veciños, que moitos deles, como dicía Luís Soto, eran pobres, pero axudábanos proporcionabanlle comida e acobillo para estar. Neste caso era Tourén, pero tamén pasou nas outras aldeas da Raya. Nada máis, é que eu fui un pouco rápido. Moitas gracias.